sabe de legislación e quen non, tamén arbitrariamente, como nos teñen acostumbrados. Tamén nos teñen acostumbrados á manipulación e a perversión da linguaxe. Como decía onte a consellera de Facenda, hai que desmantelar o Estado de Benestar para blindar o Estado de Benestar. E vostede di que é irresponsable pedir a retirada deste plan director de Rede Natura porque dix que é unha figura de protección. Pero é unha figura de protección que desprotexe, paradoxicamente. O sea, aprobar un plan director de Rede Natura para desprotexer. E esa é a realidade, para desprotexer. Entón, o que vostedes están facendo é manipulación, mentira, cinismo, propaganda, pero facendo, dicindo o contrario do que fan, que é a peor das mentiras. Plan director de Rede Natura, señor Freire, que vostede dixe moito a legislación e os demais non, no artigo 23.1 permite novas actividades extractivas a ceo aberto nos seguintes casos. Artigo 23.1. Zonas con potencial mineiro identificadas no plan sectorial de actividades extractivas de Galicia. Zonas incluídas nos concellos mineiros declarados a verde a legislación mineira. Explotación en activo no momento de entrada en vigor no plan director da Rede Natura, non no momento de entrada en vigor da LOUGA. Novas explotacións mineiras solicitadas con anterioridade a entrada en vigor do plan director. Ampliación das explotacións en activo no momento de entrada en vigor do plan director. En todo a superficie da Rede Natura permite isto. Isto é protección, señor Freire, isto é protección. Tamén posibilidad de reclasificar terreos rústicos incluídos na Rede Natura. Ata agora, a lei de ordenación vixente impedía a reclasificación en solos de Rede Natura. E a partir de agora, o plan director prevé a posibilidad de reclasificar terreos actualmente clasificados como solo rústico de protección de espazos naturais para destinados ao desenvolvemento urbanístico nos municipios que teñan unha superficie superior ao 40% clasificada como solo rústico de protección de espazos naturais. Isto tamén é protección, señor Freire. Isto é unha protección do caralho. Mire, señor Freire, vostede fala de que Galicia ten unhas certas peculiaridades de que dispersión da poboación, etc. E vostedes aproban unha lei do solo que vai a agravar o problema da dispersión da edificación, permitindo a segregación en solo rústico, permitindo as parcelacións en solo rústico, permitindo a reclasificación de solo rústico urbanizable a lá onde sexa, sempre que se... Sí, señor. O señor Rodríguez non lee a lei do solo, por iso sempre di que non, pero é así. No artigo 31.3 da lei do solo fala de que se poderán reclasificar solos urbanizables en solo rústico sempre que haxa un interés público. Punto. E iso é así, discrecionalidade total. Vostedes defenden o modelo de poñer a disposición das grandes empresas mineiras extractivas o 90% do noso territorio. E o plan sectorial de actividades extractivas, a lei do solo e o plan director da Rede Natura van nese sentido. Moitas gracias. Desprotexer este terreno. Moitas gracias.